Sesión extraordinaria do Pleno do 6 de febreiro de 2025. Primeiro punto, resolución de alegacións e aprobación definitiva do inventario de bens. En síntese, resultado das alegacións recibidas ao inventario, propónse a modificación do excluindo do inventario os seguintes bens, en concreto tres, que son, ten acreditada a titularidade a Asociación de Veciños do Batán de Cornado e outra parcela ocupada por unha ampliación do cemiterio de Bame que foi no seu día xa cedida, está inscrita a favor do Arzobispado. Estas parcelas incluíranse no inventario erróneamente porque constaban catastralmente a nome do Concello, pero registralmente, comprobado, figuran a nome destes titulares. Esa é a modificación que se propón para a aprobación definitiva. Alguna cuestión? Pasamos a votar. Votos a favor? 10 votos a favor, votos en contra, nin voto, abstención, unha abstención. Punto 2, adxudicación do contrato de servicio de axuda no fogar. Propónse a adxudicación do contrato do servicio de axuda no fogar á empresa Senestit SL por un plazo de un ano, prorrogable a outro. Por un importe a hora ordinaria en modalidade de dependencia IVA incluído de 24,52 euros, hora extraordinaria modalidade de dependencia IVA incluído de 26,98 e hora ordinaria de libre concurrencia IVA incluído de 25,94. Decir que a esta licitación se presentaron dúas empresas, a Tendecar SL e a que se propón para adxudicar Senestit SL. Na valoración de criterios basados en xuicios de valor, o que é o proxecto de organización e prestación de servicio, a empresa Tendecare non pasou o mínimo exixible, é dicir, non chegou á puntuación mínima, que son 20 puntos de 40, obtivo 17,36 e, polo tanto, xa quedou excluída para a valoración dos criterios de adxudicación mediante a aplicación de fórmulas automáticas. Como valoración neste aspecto, decir que a empresa que se propón para adxudicar o contrato superou mínimamente os criterios mínimos de organización e prestación do servicio. Co cal, en certa maneira, é unha preocupación porque, en certa maneira, acredita a pouca calidade do proxecto e a falla, sobre todo, na proposta de organización do traballo. Por contra, si accedeu á puntuación máxima no resto de criterios, prácticamente todos os criterios de avaliación automática, desde axudas técnicas hasta servicios complementarios, como limpezas de choque, e tamén na proposta de mellora das condicións salariales das traballadoras. Alguna cuestión, alguna intervención? Sí. Solamente facer referencia a que efectivamente obtuvo a máxima puntuación en casi todos os criterios de valoración automática, salvo no precio, que eu creo que inteligentemente non ofreceu
baixa ninguna. Dos 10 puntos leva 0,02. E importante, tamén considero moi importante o detalle da empresa de ofertar o máximo nas condicións laborales do personal adscrito, unha declaración de intencións que me parece interesante, en vez de optar a puntos na oferta económica, pois optou o resto dos puntos. E, bueno, tamén habría que preguntarse por que só houve 2 empresas participantes. Digo, claro, algo non era atractivo no pliego, porque e unha delas por encima non supera nin a primeira fase dos criterios de xuicio de valor. E, bueno, que funcione ben, que vaya ben e nada máis. Sí, máis? Máis? Vale, pasamos a votar. Votos a favor? Aprobados por unanimidade. Vale, terceiro punto, a aprobación da solicitud de participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos pos 25 da Diputación. Bueno, en síntese, os proxectos que compoñen o plan que se somete a votación, pois, resumidamente, son os seguintes e que suman un importe total de 990.543 euros. E serían estes proxectos. Rehabilitación da piscina municipal por un importe de 199.953 euros, que inclúe en esencia a rehabilitación do vaso actualmente existente, reposición de toda a zona de praia, das plaquetas de toda a zona de praia, da recollida de augas de rebordamento, é dicir, para evitar todas esas perdas de auga que neste momento están poñendo en dificultade manter a actividade na piscina durante o verán. E tamén a executar un novo vaso para uso infantil. Outro proxecto é a renovación de alumeado público a LED cos correspondentes cadros de mando, en algún caso reunificación de cadros, por un importe total de 236.693 euros, nos cales se inclúe a renovación a LED e renovación de cuadros de toda a parroquia de Loxo, renovación a LED dos cuadros correspondentes de toda a parroquia de Vilar, renovación a LED de todo o que falta na parroquia de Circes, onde xa hai a maior parte da parroquia xa está renovada, sería a renovación do que falta nesa parroquia. E logo unhas renovacións en Quión nos lugares de Lago e Sanfins. Outro proxecto é a instalación dun ascensor no Concello e a reorganización das zonas de traballo na planta baixa, por un importe total de 93.308 euros. Outro proxecto é a mellora da seguridade e accesibilidade peonil nas vías, que inclúe 2 actuacións, unha que é unha senda peonil en Vendaña, desde a igrexa hasta a entrada a Lobagueiras, e outra actuación de acceso á fonte Lavadoiro na Muíña, en Quión. Outro proxecto son as reparacións e mellora do viario mediante aglomerados, por un importe total de 145.475 euros, que inclúe actuacións na aldea de Campelo, en Bama, na aldea de San Cuñedo, en Prevediños, no vial da igrexa a Vilanova, en Beseño, e na Belenda, en Quión. Outra actuación de mellora do viario mediante aglomerado, por un importe de 62.070 euros, é a vía que vai da estrada da Deputación hasta a Ribeira de Turces. Aproximadamente unha actuación de aproximadamente 1 kilómetro.
Outra actuación no viario é o aglomerado en Loxo das aldeas de Vilanova e Loureda, a conexión entre elas e os accesos interiores, por un importe total de 61.266 euros. Outro proxecto é tamén de reparación e mellora de viario con regos asfálticos por un importe total de 59.260 euros que inclúe as seguintes actuacións: a pista que vai dende as Goritas aos Torreis de Riba, a pista que vai desde Quintás, en Prevediños, desde Quintás, desde a AC240 hasta Insua, a pista que vai desde Sanguñedo hasta a Banda de Riba, en Prevediños, e a pista en Lago, Quión, hasta o límite co Concello do Pino. E, por último, outra actuación nas vías municipais mediante ampliación no ancho da estrada que vai desde a Goleta, desde a AC240 na Goleta, hasta en Querentes, por un importe total de 65.888 euros. ¿Alguna intervención? Sí. Bueno, vamos a ver. Nós non vamos a entrar xa a discutir ni a valorar esta proposta de obras do goberno, porque o que queremos é que nos explique o alcalde por que non se executa o acordo adoptado aquí neste mesmo pleno día 9 de xaneiro pasado. Queremos conocer as razóns que levan ao alcalde a incumprir unha das súas obligacións, que é a execución dos acordos adoptados polo pleno. Como tampouco transcorreu prácticamente un mes e tampouco se fixo ninguna gestión con nós para tratar de corregir ou mellorar ese acordo ou modificalo, pois digo, por eso non vamos a entrar nin a valorar esta proposta de obras, que seguramente que son interesantes, casi todas e tal, pero eran igual de interesantes, ou nós pensamos que bastante máis interesantes, as incluídas na moción que nos presentamos, emendada despois polo concelleiro Darío. Entonces, entendemos que aquí, aparte dunha responsabilidade política do alcalde, negándose a cumprir un acordo da corporación, xa sabemos que está nunha situación complicada políticamente, pero hai que respetar a voluntad das maiorías. E a maioría foi clarita ese día, 7 votos a favor, ni siquiera o goberno votou en contra desa proposta. O sea, que xa é curioso, que nin siquiera votan en contra e agora fan casi tabla rasa da proposta e pretenden, vísperas de terminar o plazo para a presentación da solicitud do plan provincial, pretenden que nos digamos amén a isto. Entonces, por supuesto, non vamos a aceptar ese tipo de chantaje. Xa anticipei outro día na comisión informativa que íbamos a votar en contra e non sería necesario que fixera unha mención desa, pero o alcalde supoño que xa o conoce, pero bueno, a responsabilidade na que pode incorrer incluso por deixación de funcións. Supoño que vostede estará asesorado e sabrá realmente o que se arriesga se se perde a subvención do plan. E a ver como se explica, como se lle explica ao vecindario que se perdeu o plan por un capricho do alcalde de querer impoñer os seus criterios e se explicaus a toda costa sin aceptar a realidade que está gobernando a minoría e se quere sacar adiante as cousas, sobre todo aquelas que son competencia estricta do pleno, pois ten que negociar, ten que pactar, ten que... Entón, e como eso parece que é incompatible co seu carácter, pois bueno, se lle anticipo que vamos a votar en consecuencia, se non nos justifica razonablemente o porqué dese cambio, eu creo que só nos queda unha opción, pedir a súa dimisión, porque, a ver, se un alcalde se nega a incumprir un acordo do pleno, que as consecuencias que ten ese incumplimiento, que é perder a subvención, 900.000 euros un plan provincial, e que me diga alguén cale a outra opción, cales son as alternativas. Eu creo que ao señor alcalde non quedaría máis remedio que dimitir. De verdad. Creo que tendo un mínimo de dignidade democrática, ou unha de dúas, ou saca unhas razóns e saca aí unhas razóns que non se nos alcanzan, ou senón realmente non vexo onde nos quere levar con esta proposta. Si, vamos a ver, é tremendo ter que chegar a isto, non? A ver, é certo que houve un acordo, non? Plenario no último pleno,
no que nos votamos a favor. Incluso unha serie de obras que nos parecían algunhas ben, outras non tan ben, pero bueno, algunhas de feito eran demandas vellas que facía o Bloque. E claro, cando se nos presenta agora a proposta, digamos, de acordo, é certo que algunhas desas propostas que se aprobaron naquele pleno sí que están, outras non están, e ademais incluso algunhas que tampouco se aprobaron daquela, non? É dicir, é evidente que ese acordo non se cumple, iso é certo, non? E nós sabemos xa por experiencia propia que estamos ante un alcalde que actúa como se tivera unha maioría absoluta, ou incapaz de negociar nada, inflexible, unha cousa, é dicir, que non kamikaze, incluso diría eu, porque claro, pasa que os kamikazes suicidaban eles, pero que é un alcalde kamikaze que en detrimento de quen vai dos veciños, non? Porque se non se aproba o plan, quen vai a quedar sen ese millón de euros en subvencións, en investimentos son todas as veciñas e os veciños de todo, non? Entón, claro, con esta situación, é certo que falouse comigo un día, é un membro do goberno, pero claro, presentase un proxecto pechado, que prácticamente hai que dicir que sí, porque podes modificar algunha cosa que evidentemente que é baladí, al final. E é verdad que eu tamén dixo, bueno, nós tamén temos claro unha cousa, que nós por encima das loitas partidarias está o interese xeral. E só fixemos fai un ano, non? E só fixemos máis veces neste pleno, de feito, non? Contra moitos, digamos, estas loitas, estas liortas que ten o goberno, que tuvo internas, esta actitude do señor alcalde, que eu non dou entendido, máis alá, repito, de que sexa unha cuestión, non sei se de desidia, de incompetencia, ou non sei de que é, non sei cal das dúas é peor, sinceramente, claro, métanos literalmente entre a espada e a parede. Pero claro, nós temos unha responsabilidade como Benegar, non? Nos elixíronos e a nós supoñome que eu se mañá salgo aquí dicindo que vote en contra deste investimento de 1 millón de euros que nos vai dar a Diputación, pois se te recriminaramos, porque oye, que hai obras que son interesantes, hai outras que non, que son menos, pero bueno, é discutible todo eso. Entón nós, en vez de outro ca mau na nariz, non nos vamos a opoñer o plan, pero claro, non nos vamos a opoñer o plan, pero deixando ben claro, denunciando esta actitude que non vai absolutamente a ningún lado, salvo vai directamente aos intereses do Concello. A mí é que me parece, de verdade, eu digo, desolador. Eu digo que é desolador. De verdade, eu non dou entendido, digo, xa non estou no pleno, estou estuvera falando, digamos, con calquera, non? Me parece increíble, eu non dou entendido. Vamos para 2 anos de goberno, un goberno que estaba en minoría, que agora está en minoría minoritaria, non vou chamarlle, que rompeu, e a actitude por parte do goberno é pasar olímpicamente de todo, polo menos da oposición, polo menos do Bloque, de todo. Estes tragarán con todo, porque estes son responsables, queren o Concello, normalmente o Bloque é honesto, é unha organización que é seria, isto non se van a atrever a votar en contra, é que realmente parece que ese é o xogo que están xogando, é un xogo perigoso, un xogo perigoso. Nós non nos vamos a opoñer ao plan, pero vamos a opoñer ao plan, pero claro, o que non poden é xogar así. Non o poden facer. Teñen unha responsabilidade. Vostede ten unha responsabilidade moi grande, pero non é capaz de asumida. Me falo moi en serio. Entón, a la vostede, claro. Vale, máis? Sí. Vale. Eu simplemente quero reflexar un pouco o modus operandi deste alcalde, ou como di el, deste goberno. Por poñer datas. No pasado no anterior que se aprobou, os que éramos parte integrante da Xunta de Goberno, pois recibimos os proxectos, e que aquí xa non é unha cuestión de que se queixe a oposición. Aquí estamos falando de que naquele momento as persoas que formábamos parte daquela Xunta de Goberno recibimos os proxectos encima da mesa 5 minutos antes da comisión. Un pouco que se reflexaba era que o que se pretendía era que subísemos as escaleras, que nos sentásemos aquí e que levantásemos a man un pouco co que o alcalde se lle ocurrise. Entón, eso xa pasou estando no goberno, máis adiante, incluso seguindo formando parte do goberno, falo de setembro de 2024, eu mandei un correo ao alcalde, ao teniente alcalde, no que lle trasladei que, bueno, que nese post, que era a última vez que levantaba a man críticamente Siguana, era a última vez que levantaba a man, e que a partir que quedaba moito para o seguinte post, quedaban 6-7 meses, é que tiñan moito tempo para negociar, que non o deixasen para a última hora, que empezasen aquela mesma semana.
Tamén teño que decir que dende aquel setembro de 2024 ata o día de hoxe, ao contrario do que estaba comentando o compañeiro Xan, ou incluso o que decía o PP, a min nadie me contactou, a min nadie me enseñou nunca ninguna obra, nin me fixo ninguna proposta. Dou por feito, como eu voto consideraban que era irrelevante, e eu tamén daba por feito pois que o sería, porque supoño que terían, para permitirse esa licencia, supoño que terían garantizado o voto do PP. Pero, bueno, a realidade pois dista bastante diso, non? Entón, pois, eu non me atribuo ningún tipo de responsabilidade nesto, porque isto Touro non é o primeiro lugar que ten pois alcaldes irresponsables, incompetentes, kamikazes, como ben antes se apuntou. Tamén é certo que eu non recaería o peso nos concelleiros que estamos aquí, porque, por exemplo, o BNG de Padrón tumboulle, por non aceptar ese chantaxe, tumboulle o pos fai escasos meses en Padrón. Estou moi de acordo co BNG de Padrón. Non sei cal é a situación, pero o que sí sei é que eu, dende logo, non sei o resto da corporación, non acepto ningún tipo de chantaxe. Mais que nada, porque levo avisando meses. E repito, a min non se me pediu o voto, a min non se me negociou nada, e máis, incluso, hasta este alcalde ou este goberno, máis ben, na proposta que se aprobou outro día aquí, na moción que se aprobou, eu fixe unha emenda de sustitución na que quitei obras do PP e incluín algunhas outras que eu consideraba. Bueno, pois decía Xan que nesa proposta ahora do goberno que se recollen algunhas desa moción. Sí, é certo, algunhas sí que se recollen. Das miñas, ninguna. Cero, é certo. Entón, eu creo que é unha auténtica burla e xa lle digo, non acepto ningún tipo de chantaxes nin de neocaciquismo. E xa por sinalar unha última cuestión, home, é curioso, está ahora relatando o alcalde as obras que contempla o plan, por poñer números, casi medio millón de euros vai en aglomerados, en sendas. Recordo ao alcalde, a ver se llevan un déjà vu, recordo ao alcalde cando estábamos na oposición seria, falaba desas sendas que non tiñan sentido, eso de botar cemento polas cunetas. Tamén recordo ao alcalde como criticaba que o goberno decidise as obras daquela maneira cacique, porque decía o alcalde naquele momento que o que había que facer era un plan de obras e de viais para determinar cales eran as que debían ter prioridade por dar servizo a un maior número de veciños. Entón, pois eu creo que é vítima do seu pasado e a responsabilidade 100% deste goberno kamikaze. Anuncio que o meu voto tamén vai ser en contra. Bueno, vamos a ver. O que aprobou este pleno co voto tamén facilitador do goberno, porque se estivo, porque feito a valoración que fixo o goberno desa moción, que é unha moción foi que era positiva e que de feito tomouse como directriz para a elaboración do plan. O que se aprobou é unha moción, non é un acordo vinculante, pero iso tampouco lle quita mérito. De feito, eu valoreina así, como unha proposta positiva. Ahora ben, efectivamente, todas as obras que se recollen nesa moción pois son necesarias, o goberno está totalmente de acordo en incluílas todas, pero ao límite orzamentario é o que é. Por poñer un exemplo, é dicir, falaban da reparación integral da piscina municipal. Bueno, o Concello ten un proxecto para a reparación integral da piscina municipal que esta actuación se vai por encima do medio millón de euros. Esas obras que inclúen nesa proposta de reparación integral, efectivamente, falan de construir un vaso infantil, que é o que se inclúe no proxecto, falan de reparación do vaso existente, que é o que se inclúe no proxecto, recolocación das baldosas do pavimento circundante do vaso, reparación do canal, que é o que se inclúe no proxecto,
E logo a maiores fala de sustituir a sala da depuradora, reparar o teito do edificio de servicio, reparar a toma barredora, repoñer as placas solares, vale, e todo eso na proposta, na moción que se aprobou, falase de 100.000 euros. Bueno, pois isto todo hai un proxecto xa redactado porque se utilizou para solicitar unha subvención que non foi concedida ao Concello, onde son 500.000 euros. Claro, a moción é inexecutable, eso sabémolo. Entón, que se fixo desta moción? Bueno, pois recoller eso que o Goberno consideraba máis relevante e as actuacións na piscina, se digo, simplemente o da reparación do vaso e o entorno e evitar as perdas de auga e execución, como propoñen, dun vaso infantil, son 200.000 euros. E así todo. Entón, claro, o que se fixo foi adaptar obras ao orzamento que temos. Por contra, non houve unha proposta. O plan, con todos os proxectos, con toda a documentación, a marxe das conversas que mantivo o Concelleiro de Obras e Teniente Alcalde cos distintos grupos, a marxe das conversas, o plan con todos os proxectos íntegros foi entregado fai xustamente unha semana. O luns houve un órgano que é unha comisión na cal, nin verbalmente, nin de maneira escrita, se expuxo enmenda no sentido de proposta a este plan, proposta alternativa ou proposta de modificación do plan. O cal, é máis, grupos políticos que agora en pleno manifestan o voto en contra, na comisión non votaron en contra. O cal, o plan que se somete agora aquí a votación é un plan que foi aprobado pola comisión. E repito, no cal non se trasladou de maneira clara que obras serían susceptibles de sacar do plan, porque seguramente estamos todos de acordo en que todas as obras son necesarias, pero podemos discutir ou ter distintos criterios en cales son as prioridades. Claro, estamos de acordo en que as obras son todas necesarias, podemos discrepar ou discutir nas prioridades. E non houbo unha comunicación dentro deses órganos, nin me consta nas conversas que neste caso levou o Concelleiro de Obras cos distintos grupos de en vez de esta obra, metemos outra ou tratamos de reducir o orzamento nunha obra determinada que a fin de incluir outras. Non houve esa proposta, co cal é moi bonito, evidentemente, traer unha retaíla de obras, pero que non caben neste plan. Temos diñeiro no banco, sentámonos, elaborase un plan municipal de obras, inclúense as obras que se queiran, pero evidentemente neste plan temos a capacidade que temos. Co cal, o de estar cerrados a estas obras, para nada. Que pasa? A min non me consta, repítome, na comisión non se trasladou, nada ao respecto. Entendo que é difícil para calquera dos grupos dicir, mira, sacan unha obra daqui porque é prioritario outra noutro lado. A ver, que estamos totalmente de acordo que ao final é moitas veces desvestir un santo para vestir outro. Pero estuvemos totalmente abertos a esas modificacións. De feito, o portavoz do PP, fixo unhas puntualizacións acerca de dúas obras moi concretas. Fixo unha puntualización acerca da obra de mellora e ampliación das estradas da Goleta Anquerentes, é certo, está moi de acordo totalmente de acordo con esa actuación, e fixo unha puntualización de que se debería correxir o proxecto porque se inclueu un enlace que era mellor ir por outro lado. Estamos, vale,
abertos a esas modificacións, outras que propoñan. Tamén fixeron unha apreciación desde o grupo do PP relativo ao aglomerado do viario en Loxo, pois tamén en Loureda. Bueno, pois escoitamos esas modificacións os que propoñan, pero xa digo, non houbo un traslado de outra proposta respecto desto, co cal, claro, sorpréndeme que pois o relato, entendo que, vale, aproveiten, teña que vender pois o seu relato da ministra do goberno, da dimisión, vale, perfecto. Pero sobre as obras, nada concreto. De feito, é que non foi capaz, en todo o relato, en toda a crítica que fixo o goberno, non foi capaz de relatar. Oye, sacamos orzamento, suprimimos unha actuación concreta destas e propoñemos outra. Non, é que non se escoitou, e non se escoitou, xa digo, no órgano no cal participan, que é a comisión, nin o escoitei na primeira intervención que fixo. Estou aberto se quer, no segundo turno, pois que propoña directamente pois que actuacións sacamos e incluímos outras. Simplemente. Sí. Vamos a ver. Hai que reconocer que maneira de rizar o rizo. Dice o alcalde que nós non propoñemos, que nós non sacamos. Para empezar, ese matiz que vai o alcalde que o acordo do outro día surgido dunha moción non é un acordo, non é, a moción, en todo caso, sería o inicio do acordo, pero hai un acordo aprobado polo pleno, resolutivo, con unha parte ejecutiva, dispositiva, clarísima. Entón, quen pretende ignorar ese acordo é o alcalde. Quen quitou as obras da proposta foi o alcalde. Porque contame aí o tema da piscina, acepto o que me dice, pero hai maneiras de facelo en fases, hai maneiras de decir, había maneira de chamarnos o día seguinte e decir, mira, este proxecto globalmente son 500.000 euros, pero, oye, non hai capacidade para hacerlo. E, pois, por outra parte, o argumento de que non hai cuartos para financiar o plan que non... é falaz por completo, porque, vamos a ver, todas as obras que propuñeron distintas das que había na proposta inicial, canto suman? Para iso si hai cuartos. O sea, non hai cuartos para as que non propoñemos, e, sin embargo, hai cuartos para as que engaden ustedes. Curiosamente, ese argumento tamén. Curiosamente, argumento. O último argumento da comisión. Eu fixen esa matización, pero non se pode... Hai que explicar algo que que ganas ten o goberno de convencernos, que ganas ten de convencernos os concejales do PP que dos que en teoría nos afectan dúas desas obras, concretamente quitan a que vai a miña aldea, vamos a falar xa claro, a que vai a miña aldea, quítana, cando na proposta nos acuñía sobre anchos pista de goleta cima de Vile as Quintás, e veñen vostedes con sobre anchos pista de goleta as Quintás. Ao mellor son eu mal pensado, pero é sospechoso. Na de Loureda, na pista de Loureda, de Loxa a Louredela, de Vilanova a Louredela, curiosamente, quitan o tramo que peor está, e resulta que fan un tramito e meten aí pola aldea dos que mellor está. Entón, non me digo, e en canto tema das comisións, o alcalde sabe por experiencia que nos reservamos sempre os votos para o pleno. Porque nos interesa, porque nos convén políticamente ou polo que sea. Nunca votamos, salvo aquelas cosas que son de puro trámite, estamos totalmente de acordo, pois por suposto que votamos a favor delas. Para empezar tamén outro tema, porque a ver, se aquí nos tuveramos que ceñir os acuerdos das comisións informativas foron ejecutivos, Dios mío, entonces, para que queremos os plenos? Porque hai un dictamen, non confunda o señor alcalde, aprobar un dictamen, que haxa un dictamen favorable aprobado porque non aprobou, que significa unha minoría clarísima do pleno. O sea, o pleno, hai que as obras, este caso concreto deste plan, hai que aprobarlo en pleno, porque además é unha competencia específica do pleno. Entón, que nós non entramos a presentar enmiendas a súa proposta, por suposto. Xa lle dixen que non íbamos a valorar esas obras, nin a discutir esa proposta, porque hai un acordo plenario, por moitas voltas que lle dé a semántico ao alcalde, hai un acordo plenario que é ejecutivo, e que se o alcalde se nega a ejecutalo, está facendo deixación de funcións. Un pleno destes pasados, facíanos referencia ao alcalde das vías judiciales que temos abertas, xa lle anticipo que esta vez si vamos a ir á vía penal, si decae o plan provincial. Xa veremos, depois, como digo o refrán, a quen Dios lle dé San Pedro lle bendiga. Eu xa lle digo, non vamos a votar a favor do plan porque nos parece, un chantaje, sinceramente.
desautorizar un acordo tomado aquí, simplemente polo capricho do alcalde ou do seu gobierno, o que sea, e modifica un acordo, non se molestan en argumentarlo, en decir por que se cambia, porque tuveron un mes para negociar con nós, oye, para falar de que partidos, que proxectos se podían reducir, aumentar, ou se ustedes tiñan algún muy urgente e nos convencían, pois seguramente que o aprobaríamos tamén. Non é certo que usted mandounos a documentación o xoves pasado, pola tarde, por certo, no tema. Tuvemos conocimiento delo o viernes, fin de semana, viemos o lunes, e foi cando lle anticipamos que íbamos a votar en contra. E a partir de aí foi cando ustedes trataron de falar con nós, por lo menos no noso caso, no grupo do PP. E entonces, non me diga ahora que ustedes fixeron eso. Eu lle digo un tema, como decía que antes o noso compañero Xan, efectivamente, perder un plan provincial realmente, non sei, eu creo que había que facerse mirar eso se realmente o alcalde nos quere levar ese terreno. E eu, xa por último, porque dá a impresión de que é falar por falar, ustedes teñen unha actuación predeterminada, quixeron provocar este chantaje, probarnos, a ver se somos capaces ou non de decir que non, poñendo por medio os intereses dos veciños. E eu digo unha cousa, señor alcalde, se de verdade a vostede lle preocupan os intereses dos veciños, presenta a súa dimisión e nós aprobamos o plan. Así de clarito. Por qué? Porque usted é o que trouxo hasta aquí a situación. Usted é o que creou esta situación. Non o propoñemos, hai outros métodos para cambiar de gobierno, pero propoñemos eso, porque é usted o que nos trouxo hasta aquí. Quería aprobarlo, non quere perjudicar aos veciños, fágalle un grandísimo favor aos veciños de Touro. Váyase. E faría non solamente neste do plan, porque está perjudicando aos veños en moitos outros temas, pero non é hoxe o día, xo trairemos a outros plenos para falar de por que non hai presupuestos e outras series de cousas nese tema. Entonces, eu que lle digo, nós vamos a votar en contra do plan, pero non porque non estemos de acordo coas obras, que xa lle digo, non nos vamos a valorar. Seguramente que todas son necesarias e todas son tal, pero non estamos de acordo co sistema, ca formas, co procedimento. E como non estamos de acordo co procedimento, eso vai nos levar a votar en contra, sentindo moitísimo, pero non nos deixa alternativas, señor alcalde, non nos deixa usted alternativa. Moi ben, máis? Sí, nada, só dúas cousas. Fala vostede da comisión do outro día e de prioridades que se falou aquí, vamos a ver. Eso todo, tiña que facelo vostede fai 2 meses, polo menos, porque está en minoría. E un plan pós, para que todo o mundo sepa, cando se traen as obras, é un plan que non se trata de decir aprobo ou non, é un plan que teño que presentar a Diputación as obras, os orzamentos. Entón, leva tempo facelo. Entón, previo a eso, hai que primeiro negociar e chegar a acordo. E cando se chega a un acordo, presentas as obras, os orzamentos, e se poderá modificar un pouco. Pero chegar nunha negociación cos orzamentos de todas as obras, aí tedes, son esos documentos que temos encima de mesa, aí tedes. Queredes modificar algo con menos dunha semana, porque mañá é o último día, que che queda? Decir, no, vale masía críticamente, ou dicir, no, quero modificar, é que queres modificar, bueno, pois, o que me queda por modificar que é? Uns euros. É que non hai máis, se é a realidade. Non estamos falando de dicir, oye, mira, temos tempo, non hai problema, pois, eso, tiña que facer vostede fai, digo 2 meses, ou dicir 3 meses, porque sabe como está, non fixo. Entón, agora non veña aquí con lágrimas de cocodrilo, dicindo que fixo todo, non, nada desto, verdade. Comigo falouse unha vez, e eu xa dixen, tamén dixen, o bloque non vai tumbar o pós. Por qué? Porque non queremos que vaya no noso lombo, sabendo todo o que está pasando, perder 1 millón de euros. Pero realmente merece. Pero o problema é que vostede é o responsable, pero que son os perjudicados non é vostede. Son todas e todos os vecinos de todo. Esa é a realidade. Iso é o que hai. A partir de aí, todo o demais é literatura. Pode estar moi ben para facer unha novela. Vostede dáse ben, se lle dixo un día. Se dá moi ben os guións de ficción. E dáse ben, hai que reconocerlo. Pero eso é a realidade. Máis? Vale, por puntualizar, é un pouco extraño estar de acordo e máis votar en contra, pero bueno. Nada, pasamos a votar. Votos a favor? 4 votos a favor, votos en contra, perdón, 6 votos en contra, abstencións, 1 abstención. Pois queda rexeitado o plan. Boa noite, levanta a sesión.